yo por ejemplo, me veo en una situación en la que cuando yo era pequeño, con mis amigos en el colegio siempre hablé en gallego y con mis amigos de toda la vida hablo en gallego. Pero, por ejemplo, mi abuelo me decía, si tú en casa hablas en castellano, no hables en gallego con los demás. Entonces no sé si es igual, ese complejo arrastrado de la época franquista, o igual es que mi abuelo era un poco así de su manera, pero sí que yo empezaba a hablar con mis amigos y con todos en gallego y solamente hablaba en castellano en casa, y como que desde mi casa me decían que no a esa nueva vertiente que yo estaba teniendo, entonces tampoco... É que é un tema complexo, se mezclan presuizos, se mezclan certos elementos de clase ou de clase percibida, ou como que para ascender socialmente falar en galego. Pois eu digo, insisto moito, Galiza, eu creo que prosperará, eu son reintegracionista tamén, non? Pero aparte desto, este outro debate. Cando dicen que o galego é como corso, o galego é como se chama? Como córnico, unha cousa, vamos a ver. Nos falamos, a miña lingua, por menos eu entendo que é o portugués, o galego portugués, chamanlle así, é a variante, se queres, unha variante arcaica de portugués, pero tan diferente, por exemplo, como pode ser un de Honduras con un señor de Jaén, por exemplo. Os dous falan castellano, pero se os ves son distintos. Pois eu entendo que falo o mesmo idioma que eles. E esa é a primeira cousa mental que hai que ter, non? Pero depois outro aspecto. Galiza prospera se Galiza é rica. Se os galegos non teñen que emigrar, se os galegos se convirten nunha sociedade próspera e así, eso eleva tamén moito a autoestima. Non? Estamos sempre, claro, buscando referentes, e así, esos mal referentes que son pobres ou sempre... Además, o discurso galego é un discurso, o discurso nacionalismo galego moitas veces, non sei, creo que por unha estrategia errada no seu momento, pois sempre fomos colonizados, sempre fomos asoballados, sempre os españois tal, nos asoballaron, o gran capital, non sei que, sempre todos nos chuchan, entón, quen quere ser deso? Es que? É moi derrotista, pero es que non é un modelo. É dicir, que rapaz, o sea, quere ser dun pobo que sempre 500 anos colonizado polos castellanos, 500 anos ahora polas multinacionais, despois polo gran capital yanqui, o sea, nunca fomos nada. Ti lees a prensa nacionalista ou lees sempre soballados, sempre nos chuchan, sempre nos rouban, estamos peor que non. Quen quere ser desto? Está que dicir, mira, somos unha nación próspera do primeiro mundo, en moitos aspectos temos máis renta que moitas zonas de Europa, nos foi relativamente ben. Eu creo que foi en Galiza, non teño datos na man, me gustaría contestar. Eu creo que nos últimos 50 ou 60 anos foi das zonas do mundo que máis medrou. E non estou falando de broma. Non teño datos na man, pero por decir, Galiza, por exemplo, en 1900 tiña mitade de renta que Cataluña, os dous medraron en 100 anos, pero Galiza agora é 130. Con respecto a Galicia. Galicia proporcionalmente medrou máis que Cataluña últimos anos, e medrou e pasou de ser unha das zonas máis pobres de España a estar casi nunha renta media de España. É dicir, en relativamente, pois, uns 60, 70 anos, nos últimos 40 anos, foi medrando, parece que lentamente, e iso non parece que nunca o pomos en valor, parece que estamos facendo co discurso do século XIX, non? Así como un señor con unha chistera, uxindo así a vaca galega, e esas cosas así que... No, como os dibuxos de Castelao, no? Que estaban ben para a súa época, pero en día xa non é así. Galiza ten multinacionais. Vos non tedes nada que envidiar, envexar a un estudiante de outro país, nada. Digo que eu teño viaxado, nada. Tedes os mesmos medios técnicos, a educación, vos así credes é moi boa, etc. Non tedes os mesmos coches que teñen eles, teñen os mesmos teléfonos, o mesmo tipo de teléfono móvil, vestides igual, o sea, poden ser un pouquinho máis ricos en algunhas cosas, pero non vais pensar que hai grandes diferencias. Na forma de vida ou cosas polo estilo, pero nunca se pon así en valor, sempre está, non sei que, colonizado, pero quen quere estar un pouco colonizado? Para pechar, que xa se van sendo horas, unha canción para que peches local, hoxe, que nos recomendes? El flux de la cucaracha, que é como dominicano. Sorprendinche, non? Non contabas con esa, ahora pos. Pois, moitas gracias. Música galega. Esperabas que pusera algo de Boquirini, ou un grupo así de culto dos 70. Claro, levas deso, veña. Pois aí se queda. E xa emborracha. Veña. Tamén un pouco un
unha chiscadela da música popular. Bueno, pois moitas gracias a todos por acudir e moitas gracias a Gracias a vostedes. vos. Veña, lástima que non poda quedar máis tempo, pero... Bueno, non vou a aplaudir.